Benvidos a este ciclo que se inaugura hoxe. Xa se ven facendo desde algunos anos, gracias ao Concello de Rianxo por contar con nós. Estamos aquí presentando un disco que chamase 1604. Imos tocar temas tanto dese disco que xa ten un ano, como temas novos, porque a idea é gravar este ano antes de que remate un disco novo. Este tema chamase Zur un ruge, é unha palabra un pouco extraña, pero existe. Fala de un sentimento que teñen os aves cando están encerrados na casa, pois se son aves migratorias senten a necesidade de migrar, pero non poden. Pero, sin embargo, é un sentimento que teñen toda a vida. E iso é o que significa esta palabra. É unha palabra que non sei como din atopado con ela, pero a veces as palabras surden así. O seguinte tema que imos tocar chamase Judo no Gualobis. É unha versión dun estándar mítico, pero pasado por la batidora do gusto estético deste trío. Gracias.
misterioso, a verdade, está aí apartado de todo o mundo. O seguinte tema que imos tocar chamase 16 do 4, supoño que cada un de nós ten unha data especial. Pois esta é unha data que para min é bastante importante e queda o nome a este disco que estamos presentando esta noite. O piano ya comodiño, un aplauso, por favor. E a batería Bruno Couceiro.
que este tema fixo é moi coñecido, pero fixo famoso Ennio Morricone unha versión dunha película, aproveitando que bueno, que morreu aí como 3 semanas, creo, algo así. Pois que, bueno, pues urdiu de facerlle un arranxo de un tema que a mí, a verdade, sempre me gustou moito, porque, bueno, non sei se coñeces algo do cine de Scorsese, e sale en unha película que é impresionante, a verdade. É curioso o tratamento da melodía por distintos intérpretes ao longo da historia. Non vou a decir título porque fixo que o coñecedes. Gracias.
Damasquinada. O Damasquino é unha peza de artesanía que vendese por a zona de Toledo, non sei se coñecedes, bueno, a verdade é que é unha chulada. Son como, non sei, ao mellor son 10 horas de traballo e se vende para turistas por 12 pavos, unha cosa así. E a verdade é que sempre que presento este tema sempre falo da metáfora entre o traballo de artesano e o traballo de arte. E a verdade é que a diferencia eu creo que é bastante mínima, non? Pero, bueno, estamos chegando a un punto, por lo menos no campo da música, ou por lo menos o que a mí me compete, que está bastante complicada a cousa, non? Pero, bueno, aí estamos. O seguinte tema que imos tocar pertenece a unha das cantigas de Alfonso X, en concreto a 78. A verdade é que é un referente que sempre está aí. A verdade é que a primeira vez que toquei unha cantiga creo que foi Confía na Roca, aí polo ano debe ser no 96 ou 95. Se te abre todo o mundo, non? Dices, wow, que pasada, que material melódico máis bonito, non? Pero é que vivo, porque ao final de contas cada un interpreta como le apetece. Non hai unha norma escrita, ou por lo menos consensuada. Pois vamos con este experimento, a ver que vos parece. Gracias.
posible pois, apoia da música en directo. A verdade, porque é unha ave que pode calquer día extinguirse. Por lo menos estas músicas, as outras, pois, bueno, tardan un poquinho máis. Este tema chamase Decembro, Decembro 99, porque basicamente cando conocín a miña muller. Bueno, por ter un detalle, tamén dixen allá, podes haber feito un corral de macallón, de macarrón, si quedamos igual. Bueno, gracias por asistir. Bueno.
Gracias.